Que tal, como están? Benvidos. Haberá cambios na estación de ferrocarril de Santiago. É a nova que trouxo o alcalde do seu encontro onte en Madrid con responsables do Adif. O administrador de infraestructuras ferroviarias vai acometer diversas actuacións urxentes para mellorar as instalacións e a cousa non queda aí porque tamén se comprometeu a avanzar na estación intermodal. O Adif comprometeuse nunha xuntanza entre os seus máximos responsables e o alcalde de Santiago celebrada en Madrid a realizar con carácter inmediato diversas actuacións na estación de tren da capital galega para adaptar as instalacións ás necesidades derivadas da chegada da alta velocidade e que o ano que ven está prevista a posta en funcionamento do eixo atlántico, así o confirmaba Agustín Hernández. O presidente do Adif e a secretaria do Consello de Administración máis o director de alta velocidade confirmaron que van de xeito inmediato a acometer as actuacións necesarias para, en primeiro lugar, adaptar a estación a alta velocidade, mellorar as cuestións ligadas á súa capacidade nos momentos punta e tamén o que é a accesibilidade da estación coa cidade nunha primeirísima fase. O alcalde afirmou que non se falou de orzamentos concretos e detallou que as actuacións consistirán en anchear andéns e mellorar o acceso do vestíbulo á zona das vías. Ademais, tamén se intervirá na comunicación do edificio co resto da cidade. As novas non quedan aí porque tamén se estableceron as bases que darán lugar á estación intermodal, unha infraestructura sobre a que se ten falado e moito en Santiago. Tamén de xeito inmediato van proceder a redactar un anteproxecto que analice e aborde todas as cuestións ligadas ao que é a integración urbana da estación, a execución de fases sucesivas para a súa millora progresiva e tamén o que é a coordinación coa Xunta de Galicia para a implementación e a implantación da zona intermodal da estación de autobuses nese espazo da nosa cidade. Segundo Agustín Hernández, foi unha xuntanza moi positiva. A primeira dixo dunha serie de encontros que permitirán chegar a concretar esa intermodalidade en diversas fases. O alcalde viaxou a Madrid o luns, precisamente o día no que presentaba a súa renuncia como concelleiro Ángel Currás, así que hoxe non se fixeron esperar as preguntas sobre este tema. Agustín Hernández di que se trata de algo que xa estaba previsto e agora toca buscar novo edil. Non quedei nin aliviado nin non aliviado. Ángel Currás manifestou o día 8 de xuño que a súa intención era facer o cambio, o traslado da información e logo despois atopar unha ubicación diferente e iso é o que fixo o pasado luns. Insisto que, como fixen co resto das persoas que están agora no Concello, o único que teño previsto é atopar unha persoa comprometida co traballo e coa cidade, nada máis. Mais cousas, o próximo venres volta unha cita gastronómica que é xa todo un clásico na nosa cidade. Trátase do concurso Santiago Etapas. Ata o próximo día 30, composteláns e visitantes poderán degustar ata 111 petiscos. Esta mañá presentouse no Hostal dos Reis Católicos con presenza de autoridades e patrocinadores a 7ª edición do Santiago Etapas, unha cita gastronómica que comeza o venres e que ao longo deste mes permitirá que poidamos degustar unha ampla variedade de petiscos. Composteláns e turistas non só poderán saborear as tapas, tamén poderán, como sempre, votar pola súa favorita. A hostalaría de Compostela ten grandes expectativas postas neste concurso que conta coa participación de 69 locais. Como novidade, este ano aumentase a implicación dos hosteleiros da zona nova da cidade no concurso, no ensanche, onde se suman máis locales novos. En total, este ano hai 14 novos locales no concurso de tapas e tamén hai locales que se apuntan por primeira vez no Santiago a noite. O concurso contará con colaboracións especiais como son Coca-Cola, a denominación de orixe Ribeiro e Estrella Galicia. A gastronomía é unha das riquezas coas que conta a nosa comunidade e Santiago en particular. A gastronomía é tamén un sector económico no que hoxe, directa ou indirectamente, traballan milleiros de persoas na nosa cidade. No Concello de Santiago sabemos que a gastronomía é importante hoxe, pero estamos comprometidos co que sexa aínda máis importante mañá.
Para nós, a gastronomía non soamente é un recurso turístico máis da cidade, sino que é un atractivo turístico prioritario para fomentar e promover, e é o que facemos con todo o noso esforzo. Xa saben, se queren participar, fáganse co seu tapasporte e voten a súa tapa preferida, podendo optar a distintos premios. Os petiscos terán un prezo común de 2 euros. Un ano máis, xa van 20, a Asociación do Traxe Galego organiza o Premio de Investigación Antón Fraguas. O obxectivo non é outro que o de afondar en todo o relativo a esta indumentaria. O Premio Antón Fraguas do Traxe Galego chega á súa 20ª edición e faino co obxectivo co que naceu, coñecer máis polo miúdo a historia da nosa indumentaria tradicional. A Asociación do Traxe Galego, en colaboración co Concello e el Corte Inglés, convoca o certame en 2 modalidades, traballos descritivos e analíticos, unhas investigacións que permiten descubrir moitas cousas do traxe galego. Ahora mismo hai unha corriente buenísima de traballadores neste eido da investigación e se están sacando á luz pois moitísimos traxes que nin se nos imaginaba que se habían utilizado. Neste senso, María Antón salientaba o valor deste certame e que, a pesar da antigüedade do premio, hai moito por investigar. Que hai materia para seguir alimentando este premio e esta iniciativa. E por eso, e o estábamos a comentar antes de entrar na rolda de prensa, sí que ás veces as propias xentes da nosa comunidade autónoma que teñen en casa pezas ou que teñen en casa pois fotografías ou reportaxes ou periódicos ou calquera medio de comunicación que sirve un pouco para mostrar e para descubrir moitas veces pois o que era o traxe en tempos pasados. Os premios son de 1.200 euros para o mellor traballo analítico e de 600 para o mellor traballo descritivo. O galardón fallarase nun acto previsto para o 12 de decembro ás 7:30 da tarde no Pazo de Raxoi. O prazo para presentar as propostas remata o 30 de novembro. E hoxe coñecemos a Rachel Joyce, a gañadora do 11º Premio Nobel Europea Casino de Santiago. A actriz e guionista da BBC recibe este galardón pola súa primeira obra, El peregrinaje de Harold Fry. O Casino de Santiago acolleu esta mañá a presentación do seu Premio de Novela Europea, un galardón curioso xa que o xurado está composto polos socios do casino, representantes de distintas institucións compostelás e lectores santiagueses. Nesta edición, a elixida para recibir esta distinción é Rachel Joyce, unha actriz de teatro e guionista inglesa que conseguiu un gran éxito coa súa primeira obra, El insólito peregrinaje de Harold Fry. O seu obxectivo final, un obxectivo moi ambicioso, é convertir toda unha cidade en xurado dun premio literario. Ese é o obxectivo final. Pouco a pouco, creo que ano tras ano vamos aumentando o número de lectores, o número de lectores participantes no xurado, e tamén a gama, digo, de escritores moi importantes. Este ano, unha escritora extraordinaria, a pesar de ser a súa primeira novela, é unha escritora extraordinaria con un gran reconocimiento, con unha venta extraordinaria de libros en todo o mundo, non só en Inglaterra. Rachel Joyce mostrouse sorprendida co éxito da súa novela, a historia dun home xubilado que percorre Inglaterra a pé e que se vai atopando con todo tipo de xente. A autora xa ten outra obra escrita que verá a luz o próximo mes de xaneiro, baixo o título El año que duró 2 segundos. En clave cultural seguimos a falar de Cine Europa, que continúa enchendo as salas de Santiago co mellor do sétimo arte. Mañá presentarase unha das primeiras películas de cine galego. Trátase do documental Funes, o inventor da lúa. O director Enrique Otero volve ao xénero documental e faino descubríndonos a figura de Eugenio Funes, un inventor de Quiroga que rematou traballando na NASA e que, grazas a un dos seus descubrimentos, conseguiu que o home chegara á lúa. O cineasta abordou a vida deste lucense despois de investigar a historia dos inventores en Galicia, que na maioría dos casos sempre acababa mal. Investigando encontramos a un tipo moi curioso, que este Eugenio Funes, que por iso este é un documental de tipo biográfico, que para nós facía unha metáfora perfecta do que é invención en Galicia, que é un país onde hai xente moi creativa. Bueno, esta é a conclusión a que nós chegamos a posteriori, que é
un país onde hai xente moi creativa, pero que logo para o que comercializar os negocios e todo isto, a verdade é que grandes carencias, tanto na comercialización como que o que lle rouban a patente a mitad de camiño. O filme mestura distintos formatos cinematográficos e tivo unha produción moi complexa a pesar de contar con poucos medios. A presentación de Funes, o inventor da lúa, será mañá ás 7:15 da tarde no Teatro Principal. Por certo que o director de Cine Europa aproveitou esta rolda de prensa para felicitarse polo boísimo arranque do festival. No puede haber sido más positivo. Bueno, es evidente que en Cine Europa hay un público muy fidelizado, pero lo que sí notamos es que edición a edición pues ese angular se va abriendo, ¿no? y cada vez existen sin duda menos prejuicios respecto a este cine, que no es un cine para minorías ni para élites, y en este sentido pues lo que vemos es que es un perfil cada vez más generalista de espectador, ¿no? Como xa lles contamos, Cine Europa prolongarase ata o 30 de novembro con máis de 200 películas que poderemos ver, ademais de no Teatro Principal, no Salón Teatro, no CEGAC e na Fundación Abanca. As entradas custan 4 euros por filme ou 30 euros se mercamos un bono de 10 cintas. Velaí teñen máis propostas para o seu tempo de lecer en Santiago na nosa axenda cultural. E coñecemos as prediccións do tempo para os vindeiros días, unha información que, como sempre, nos achega Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia manterase mañá baixo influencia da borrasca situada ao oeste de Irlanda que seguirá enviando sucesivas frontes. O mediodía e durante a tarde os ceos permanecerán anubrados con chubascos na franxa atlántica e cara a noite unha nova fronte deixará os ceos cubertos con chuvias generalizadas. As temperaturas ascenderán e o vento soprará moderado do sudoeste. O venres os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos de intensidade moderada, localmente de carácter treboento e acompañados de saraiva. As temperaturas, tanto as máximas como as mínimas, sufrirán un moderado descenso. O vento soprará do sur-sudoeste. Non se agardan cambios significativos para o sábado, xa que Galicia continuará na influencia da borrasca situada ao sur de Irlanda. Así os ceos estarán con intervalos anubrados e chubascos. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e o vento soprará do sudoeste, forte en todo o litoral e moderado no interior. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos durante toda a xornada. As temperaturas oscilarán entre os 11 e os 15 graus e os ventos soprarán de compoñente sur. O venres seguiremos na mesma situación con ceos anubrados e chubascos. As temperaturas baixarán, tanto as mínimas como as máximas, e os ventos soprarán de compoñente sur. Para o sábado continúan os chubascos e os ceos anubrados, as temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán de compoñente sur. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo.
Ata aquí rematamos con o noso espazo de novas. Xa saben que voltamos de contado co preguntoiro. Hoxe conversamos cun xogador do Santiago Futsal, con Iván Rumbo. Voltamos agora.